Misa dende a parroquia de San Ildefonso de San Cibrao das Viñas. Decirvos a todos, fregreses das 4 parroquias, e máis aqueles todos que comigo compartindes a vida de fe e de oración e a vida en xeral, que nesta Eucaristía, pois, inda que a celebrareis só, teñovos presentes a todos e me uno na oración a todos vós, as vosas intencións e a situación que cada un de vós estades vivindo neste momento. Sen dúbida, para min esta Eucaristía vai traer fondos recordos que vos lembrarei brevemente na homilía. No deserto somos peregrinos, contigo, Señor, sen detenernos a mirar atrás, buscamos tu amor, danos azos para caminar cara a conversión, onde sempre nos agarda a tua salvación. No nome do Pai, e do Fillo, e do Espírito Santo. Amén. Que a gracia, a paz, a misericordia e a saúde do Señor sexa con todos vós neste domingo. Poucas veces na miña vida celebro só. A primeira vez que celebrei só a Eucaristía foi en Terra Santa, no riba do Monte das Oliveiras, en Galicante, en Dominus Flevit, donde Xesús chorou vendo a cidade de Xerusalén. Para min foi unha experiencia profunda e emocionante, como celebrar só na cripta da Basílica da Natividade en Belén. E tamén, claro, hoxe recordo aquela estancia de oración co Padre Xustino na Blues, no que foi o Pozo de Sicar e a Lisa Carauga. Bueno, pois que esta experiencia nos axude a todos a vivir a nosa fe en momentos de dificultade, sobre todo orando con máis intensidade por aqueles que están padecendo a enfermidade, por os povos máis pobres que padecerán non terán recursos, polos sanitarios, polas persoas que atenden enfermos e dependentes nas casas ou nos centros de atención. Nos pedimos perdón a Deus, porque moitas veces buscamos tantas augas que non son a auga viva. Señor, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Cristo, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Señor, ten piedade de nós. Que o Señor teña piedade e misericordia de todos nós, que perdoe os nosos pecados e nos leve á vida eterna. Amén. Oremos. Señor, fonte de toda bondade e Pai de misericordia, ti curasnos do pecado polo xasú, pola oración e pola esmola. Acolle con amor o recoñecemento da nosa humildade, para que os que nos oprime o peso da nosa conciencia nos soerga sempre a túa misericordia. Polo noso Señor Xesucristo, teu Fillo, que contigo vive a reina e é Deus por sempre eternamente. Amén. Lectura do libro do Éxodo. Naqueles días o pobo padecía a sede e murmuraba contra Moisés pola falta de auga. Por que nos sacaches de Egipto para facernos morrer de sede a nós, os nosos fillos e a nosa abenza? Moisés clamou entón cara ao Señor: Que podo facer con esta xente? Acabarán por acantazarme. O Señor respondeulle: Pasa diante do pobo.
toma contigo algúns dos anciáns de Israel, leva na man o caxato co que golpeache o Nilo e camiña. Eu presentareime diante túa, sobre a rocha alá a morer. Ti golpeará a rocha, e dela sairá auga para que o povo beba. Moisés fixo así, a vista dos anciáns de Israel. Chamaronlle aquel lugar Masá e Meribá, porque os israelitas contenderon co Señor e puxérono a proba, preguntando: está o Señor connosco ou non? Palabra do Señor. Gracias a Deus. Oxalá escoitedes hoxe a voz do Señor. Oxalá escoitedes hoxe a voz do Señor. Vinde, cantémoslle ao Señor, aclamemos a nosa rocha salvadora, acheguémonos a súa presenza, dándolle grazas, aclamándolo con cancións. Oxalá escoitedes hoxe a voz do Señor. Vinde, adorémonos prostrados, axeonllémonos perante o Señor, que nos creou, pois Ele é o noso Deus, e nós somos o seu povo, o rabaño que El guía. Oxalá escoitedes hoxe a voz do Señor. Oxalá escoitedes hoxe a súa voz. Non endurezades os vosos corazóns como en Meribá, como o día de Masá no deserto, onde os vosos pais me tentaron, provocáronme, por máis que tiñan visto os meus feitos. Oxalá escoitedes hoxe a voz do Señor. Lectura da carta do apóstolo San Paulo aos Romanos. Irmãos, xustificados pola fe, estamos en paz con Deus, por medio do noso Señor Xesús Cristo. Nel temos esperanza e tamén acceso á fe e a esta gracia. E nos sentimos ledos pola esperanza de acadar a gloria de Deus. E a esperanza non falla, porque o amor de Deus verteuse nos nosos corazóns mediante o Espírito Santo que se nos deu. Palabra do Señor, louvamos de Cristo. Que o Señor sexa convosco e contigo tamén. Lectura do Santo Evanxeo segundo Xoán. Naquel tempo chegou Xesús a unha cidade de Samaría chamada Sicar, preto do terreo que lle deixara Xacob o seu fillo Xosé. Estaba ali o pozo de Xacob. E Xesús, canso do camiño, sentou onde o pozo. Era preto das 12 da mañá. Chegou unha muller de Samaría sacar auga e Xesús díxolle: dame de beber. Os seus discípulos foran á vila a mercar comida. Preguntoulle entón a muller samaritana: como é que ti, que sendo xudeo, me pides a min, muller samaritana, que che dea de beber? Porque os xudeos non se levan cos samaritanos. Respondeulle Xesús: se coñecese o don de Deus, e quen che di, dame de beber, ti mesma lle pedirías a él e él daríache auga viva. Replicoulle a muller: Señor, se ti nin sequera tes caldeiro e o pozo é fondo, de onde pensas quitar esa auga viva, sei que és máis ti que o noso pai Xacob, que nos deixou este pozo do que beberon el, seus fillos e máis o seu gando? Xesús contestoulle: todo o que bebe desta auga terá sede outra vez, pero o que beba da auga que eu lle darei nunca máis terá sede. A auga que eu lle darei converterase dentro del nunha fonte que saltará ata a vida eterna. A muller suplicou: Señor, dame logo desa auga para non ter sede nin ter que vir aquí por ela. Vexo, Señor, que ti és profeta. Os nosos pais adoraron neste monte, e vos dicides que é en Xerusalén onde hai que adorar a Deus. Xesús díxolle: faime caso, muller, chega a hora en que nin neste monte nin en Xerusalén adorarédelo Pai. Vos adoradelo que non coñecedes,
nós adoramos o que coñecemos. Pois a salvación ven dos xustos, dos xudeus, pero chega a hora, e vela aí, en que os verdadeiros adoradores adorarán ao Pai en espírito e verdade. Pois eses son os adoradores que procura o Pai. Deus é espírito e compre que os que o adoren en espírito e verdade. Respondeu a muller: sei que está para vir o Mesías, o chamado Cristo, cando el veña a nos clarexar todas as cousas. Díxolle Xesús: son eu o que está falando contigo. Moitos samaritanos daquela vila creron nel. Por iso os samaritanos, chegados onde el, rogábanlle que quedase con eles, e quedou ali 2 días. E creron aínda moitos máis polo que el lles dixo. Dicíanlle despois a muller: xa non cremos polo que ti nos contaches, nós mesmos o escoitamos e sabemos que este é de verdade o Salvador do mundo. Palabra do Señor. Louvamos de Cristo. Só 2 cousas simples. Esta muller vai a un pozo a buscar auga, donde vai sempre, e se encontra con un pozo novo, que é Cristo. Esta situación que estamos a vivir ao mellor tamén nos axuda a ver con que augas pretendemos calmar as nosas sedes, se sabemos estar a soas, se sabemos estar na familia, se sabemos estar xuntos nas dificultades, se sabemos buscar o noso apoio e a nosa forza no Señor e non desesperar. Sobre todo, non tanto por a situación de enfermidade, senón de confinamento. Isto tamén nos fala de outra realidade que é moi importante, non? É dicir, estános insistindo as autoridades sanitarias que teño que recluirme, teño que actuar de unha determinada maneira, porque non porque me vai a influir só a min, senón que a miña actuación vai influir en como vai esta sociedade, na salubridade desta sociedade, na sanidade de toda a sociedade, sobre todo dos máis débiles. Pois isto tamén nos podría axudar a reflexionar sobre o seguinte, é dicir, toda actuación nosa, non só física, senón espiritual, de como actuamos a favor do ben ou a favor do mal, tamén contaxia a sociedade ou purifica a sociedade na que vivimos. É dicir, o meu pecado non me fai daño só a mí. O meu pecado influye en toda a sociedade porque contamina o exemplo, a presencia, vai creando un clima de contaminación de que a inversión dos valores do importante e do non importante tanto dá. E así imos construindo unha sociedade enfrentada, illada, contaminada. Por iso que esta reclusión nos axude tamén a pensar que outros contaxios pode estar facendo eu na sociedade na que vivimos. E sobre todo que vayamos a buscar a auga viva na que Cristo pode calmar a nosa sede e que nos convirtamos así en auténticos misioneiros, como lle decíamos da aldea á muller samaritana. Xa non creemos polo que te nos dixeches, ela fora misioneira, nós vimos, pero quen vira antes fora ela e seguir a anunciar. Bendito sexa o Señor e dispómonos a seguir orando. Credes en Deus Pai Todopoderoso, Creador do ceo e máis da terra? Si, creo. Credes en Xesucristo, o seu único Fillo, que está á direita do Pai para interceder por nós? Si, creo. Credes no Espírito Santo, na Santa Igrexa Católica, na comunión dos santos, no perdón dos pecados, na resurrección da carne e na vida do futuro? Si, creo. Esta é a nosa fe. Esta é a fe de toda a Igrexa que nos gloriamos de profesar en Cristo noso Señor. Amén.
Oremos ao Señor noso Deus, fonte de auga viva, por todos os que nos chamamos cristiáns, para que se desperten nos, como na muller samaritana, a sede de profundizar na fe. Preguemos ao Señor. Polos que non coñecen o don de Deus e buscan insaciablemente, para que descubran a fonte de auga viva que salta da vida eterna, preguemos ao Señor. Polos que se sinten fartos e teñen embotada a súa sensibilidade, para que esperte neles a fame de outro pan e sede de auga que calma toda sede, preguemos ao Señor. Por nós, para que coñezamos máis e mellor o don de Deus, a persoa de Cristo, e aprendamos a ver a vida como dun xeito novo, preguemos ao Señor. Por a responsabilidade de todos nós neste momento de permanecer nas nosas casas, por os enfermos que xa padecen a enfermidade dun xeito máis grave, polos profesionais que traballan nos servicios sanitarios, en todos os servicios, desde ambulancias, personal de limpeza, médicos, enfermeiras, personal de laboratorio, tanta xente que está saindo das súas casas para poder paliar e curar esta situación. Preguemos ao Señor. Oremos polos países máis pobres, polos inmigrantes que están nas fronteiras sin ningún tipo de protección ante este contagio. Preguemos ao Señor. Señor noso Deus, ti calmache a sede do teu povo, facendo brotar da auga da rocha. Por medio do teu Fillo, deches a Samaritana a auga da vida. Atende as nosas súplicas, danos de beber, derrama sobre nós a auga do Espírito. Por Xesucristo noso Señor. Amén. Seguimos orando para que este sacrificio que é meu e tamén voso sexa ben acollido por Deus Pai Omnipotente. O Señor acolla das túas mãos este sacrificio para a louvanza e gloria do seu nome, para ben noso e de toda a súa santa Igrexa. Señor, que esta Eucaristía consiga o perdón dos nosos pecados e nos dé a gracia de sabermos perdoar os nosos irmãos. Por Cristo noso Señor. Amén. Que o Señor sexa convosco e contigo tamén. Erguede os corazóns, témolos postos no Señor. Deámoslle gracias ao Señor noso Deus, é digno e de xusticia. Verdadeiramente é digno e é de xustiza, é o noso deber e salvación darche gracias, sempre e en todo lugar, Señor Pai Santo, Deus Todopoderoso e Eterno, por Cristo Señor noso. El, cando lle pediu de beber a Samaritana, xa fixera nacer dela o don da fe, e, o desexarlle así ese don, despertou nela o amor de Deus. Por iso, Señor, damosche gracias e proclamamos a túa grandeza, cantando cos anxos a túa gloria. Santo, Santo, Santo es ti, Señor, Deus do universo. Enche o ceo e maila terra coa túa gloria. Hosana no ceo, bendito que ven no nome do Señor.
Hosana no ceo. Ti és, Señor, verdadeiramente santo e fonte de toda santidade. Manda o teu Espírito e por el santifica estes dons, para que se nos convirtan no corpo e no sangue do noso Señor Xesucristo. El, ao irse entregar voluntariamente a paixón, colleu o pan, deu gracias, partiuno e deulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e comede todos del, pois isto é o meu corpo, que se vai entregar por vos. De igual modo, ao final da cea tomou o cáliz, deu gracias, e pasoulle aos seus discípulos mentres dicía: tomade e bebede todos del, pois este é o cáliz do meu sangue, o sangue da alianza nova e eterna, que se vai verter por vos e por moitos para o perdón dos pecados. Facede isto en memoria de mí. Velaquí o misterio da nosa fe. Anunciamos a tua morte, proclamamos a tua resurrección. Ven, Señor Xesús. Celebrando agora, Señor, o memorial da morte e resurrección do teu Fillo, ofrecémosche o pan da vida e o cáliz da salvación. Damosche gracias porque nos fixeches merecentes de estar na tua presenza e de servirte. Pedimosche humildemente que o Espírito Santo congregue na unidade aos que participamos no corpo e no sangue de Cristo. Lémbrate, Señor, da tua Igrexa extendida por toda a terra. Faina perfecta no amor xunto con noso Papa Francisco, con noso Bispo Leonardo e con todos os pastores do teu povo. Lémbrate tamén, Señor, dos nosos irmãos que dormiron o sono da paz coa esperanza posta na resurrección, e de todos os que partiron deste mundo amparados na tua bondade. Acólleos a todos na luz da tua presenza. Ten misericordia de todos nós e danos a gracia de participar na vida eterna con María, a Virxe Nai de Deus, con San Xosé, seu esposo, cos santos apóstolos e con todos os que con San Roque, con San André, con Santa Comba e con a Nosa Señora da Saúde, e con todos os que nesta vida cumpriron a tua vontade, que poidamos louvarte e darche gloria por mediación do teu Fillo, Xesucristo. Por el, con el, a ti, Deus Pai omnipotente, na unidade do Espírito Santo, todo honor e toda gloria por sempre eternamente. E sabendo que somos fillos de Deus, atrevémonos a dicir: Noso Pai, que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña o teu reino, e fágase a tua vontade, aquí na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día. Perdoa as nosas ofensas, como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mas líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males e danos a paz nos nosos días. Fai que, axudados pola tua misericordia, vivamos sempre libres de pecado e amparados de toda desgracia, mentres esperamos a salvación e a volta gloriosa do noso Señor Xesucristo. Pois teu son o reino, o poder e máis a gloria por sempre eternamente. Señor Xesucristo, ti dixécheles aos teus apóstolos: deixo a miña paz, dou a miña paz. Non miren os nosos pecados, senón a fe da tua Igrexa. Dignate darlle a paz e máis a unión de acordo coa tua vontade. Pedimos-cho a ti, que vives e reinas por sempre eternamente. Amén. Que a paz do Señor sexa sempre convosco, pois nas vosas casas, donde esteades reunidos na vosa reclusión, dádevos como irmãos a paz, pero tamén unídevos aos vosos irmãos que convosco comparten a Eucaristía cada domingo. Dádevos como irmãos a paz. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus, que quita o pecado do mundo, ten piedade de nós. Año de Deus,
Deus que quita o pecado do mundo, danos paz. Este é Xesucristo, o Año de Deus que quita o pecado do mundo. Felices os convidados a cea do Señor. Señor, eu non son merecente de que entres no meu fogar, mais unha palabra túa abonda para me salvar. Oremos. Señor, ti alimentas-nos xa aquí na terra co pan do ceo. Prenda das realidades eternas, rogámosche que se faga realidade na nosa vida o misterio que celebramos neste sacramento. Por Cristo noso Señor. Amén. Que o Señor sexa con vos e contigo tamén. Que vos bendiga Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo, descenda sobre vos e vos acompañe sempre. Amén. Bo domingo, bo día do Señor, e que este tempo largo para estar en familia o aproveitedes. Podedes ir en paz e que o Señor nos acompañe.